Pois o Dicionario de Fraseoloxía Galega é un dicionario maravilloso que consta dun corpus de alrededor de 10.000 fraseoloxismos recollidos das fontes literarias, de fontes da prensa, de fontes da oralidade, algúns textos tamén xurídicos. Isto publicouse no 2008. Se cadra 3 anos ven na súa redacción, puindo 3 anos. Pero claro, a recolleita ven de atrás. Pois o dicionario ten principalmente dúas partes. Unha dedicada fundamentalmente á fraseoloxía e a outra parte é un apéndice que intenta ir adiantando un pouco ese material, esa ferramenta de traballo de solucionar unhas frases máis frecuentes que nos víamos que se utilizaban en castelán para dar unha solución propiamente galega. Víamos que nas traducións de outras linguas, en principio tamén do castelán, había moito castelanismo, e non se botaba man deste tesouro, desta riqueza propia que está aí. Hai un núcleo temático, no 90% dos casos, ou cerca, son os substantivos. Entón, por exemplo, man, a palabra man que é riquísima e ocupa o maior espazo, pois vas a man e aí ves man a man, está da túa man, man de santo. Detrás de cada frase hai sempre un tesouro e é cuestión de descubrir sempre ese tesouro. Logo, se perdemos a frase, perdemos o tesouro. E logo, outra das riquezas do libro é a documentación. Todas as frases están documentadas. Entón, vemos o uso práctico na boca da xente. Con cada frase que rescatamos, nós temos a sensación de que algo con ela vai pervivir. Un libro como este é un paso adiante para rescatar e para proxectar cara ao futuro toda esta riqueza. Claro que sí. E logo hai un aspecto que non subliñei aínda da fraseoloxía dun idioma, que é o aspecto xogoral, lúdico. É divertido un dicionario como este. A maiores é divertidísimo. Ben falado. Neles gardan os calcetíns. Enxove. Bótase na parede para que teña cor. Unha pintura. Ves como sabes? Cando unha persoa se incorpora ao uso constante do galego, moitas veces parecelle que o galego é pouco diferente do castelán e mira con nostalgia o portugués. E eu nunca me cansarei de repetir que os galegos debemos aprender portugués e aprendelo ben. Por qué? Porque estando tan próximos, somos os que o podemos falar mellor e en menos tempo. Pero se mirasen a fraseoloxía, verían que a proximidade do galego e do castelán moitas veces é superficial. Porque, mire, facerlle o amor a unha moza en galego é cortexala, tratar de conquistala. Como ven, non se parece nada ao castelán. Vai a dormir significa está viaxando e está dormindo. Tampouco se parece ao castelán. El chocolate del loro, en galego dice o aforro do pirixel. Yo en tu lugar, dice en galego, de min a ti. Así que xa ven, na fraseoloxía está a asimetría das linguas. A fraseoloxía garda a originalidade da lingua galega. Por iso é tan importante o traballo de Rosario Soto e Carmen López, autoras do Dicionario de Fraseoloxía Galega, que todos deberían ter na súa casa. Amor.